A ría de Pontevedra sufriu durante moito tempo problemas de contaminación pola falta dunha depuradora na súa zona norte, unha idea que dende Poio e Sanxenxo estiveron reclamando durante moitos anos. Esa depuradora está camiño de converterse nunha realidade tralo proxecto posto en marcha polo Ministerio de Transición Ecolóxica e que a semana pasada foi adxudicado. Os socialistas, en vistas ás vindeiras eleccións, achegáronse apoio para defender a xestión do Goberno de España con esta depuradora. En estos momentos la depuradora está adjudicada, eso significa que en breve empezarán las obras que van a salvar esta ría de una contaminación que lleva sufriendo de forma constante durante muchos años. A obra terá un custo de 28 millóns de euros e dende Poio destacan que é un proxecto fundamental. Para Poio es fundamental, ya está licitada la obra, empezará en breve la ejecución de esta infraestructura tan importante con un importe de 28 millones de euros financiados a través de fondos europeos del Gobierno de España y del Concello de Sanxenxo y el Concello de Poio. Dende o PSdeG critican a Xunta por non involucrarse no proxecto. Quien en instancias de Gregorio, quien en instancias de Poio, en un proyecto conjunto con Sanxenxo, fueron a reivindicar al Gobierno de España una depuradora conjunta ante la falta de acción de la Xunta de Galicia y del Partido Popular, quien era quien tenía competencias. Y que fuera capaz de resolver este problema histórico que tenía que haber resuelto la Xunta y que fue incapaz de hacerlo en tantos años, que fuera capaz de hacerlo en tiempo récord. O PSdeG defende que apostar polo saneamento da ría é favorecer a economía da zona, xa que as aguas limpas permiten traballar a mariscadores e mariñeiros, así como favorecer o turismo, o que permite aumentar a riqueza da contorna.